Agustín, Jairo, pai e fillo, que vos pillo mans a obra facendo un traballo ben fermoso que facedes xuntos, que iso é maravilloso. Que é o que estades facendo? Envergar a vela. Envergar a obra, si ahora mismo. É para unhas embarcacións que son tradicionais e que ti e o teu fillo estades recuperando. Sí, sí. Jairo, tal se lle deu facelo? Moi ben, van de maravilla, navegan ben. Ti que tiveches primeiro, a vela ou a gamela? A vela. Tiña unha adorna, desfíxenme da adorna porque non era moi mariñeira para estas augas, e logo tiña a vela e me caches, quedoume o gusanillo e fíxeme cunha gamela. Unhas gamelas que ti trataches, reparaches para recuperalas e podelas utilizar. Si, de feito esta estaba nas últimas, o que a estrutura non estaba podrida, entón había posibilidade de recuperala. Isto rodeado tamén de instrumentos que se utilizaban tradicionalmente para estas labores, non? Ben, claro. Isto, por exemplo, era a ancla que había antiguamente. Isto é unha chicadeira para achicar a auga de dentro. Isto é unha liña antiga, unha pialla. Ti cando eras pequeno ibas ao mar, Agustín, pescabas con isto? Me cago, pero moito. Tiña 7, 8 anos e eu iba a pescar con isto, con papá. Pero, Jairo, eu quería che preguntar algo que me está chamando a atención. Eu, en cada cousa que me estás ensinando, vexo unhas marcas por aquí. Iso que significa? Os mariñeiros solían ser analfabetos, non sabían ler e escribir, entón non podían marcar as súas pertenencias do mar. Esta era do meu abuelo, logo foi do meu pai, que tamén tivo gamela, e logo heredeina eu. Oi, se funcionan ben as velas, que faz? Tiran ben ou non? Home, claro, perfectamente. Eso hai que saberla manejar, porque podes tener cuidado. Se non la sabes manejar, te dá la vuelta a la barca. Canto tardas ti en facer unha vela, así máis ou menos? Más ou menos un mes. Ainda che dá choio. Chámame a atención o color das velas. A tela ben así ou facederlle algo para que teña despois esa cor? Claro, a tela é blanca. Antiguamente dábaselle un tratamiento, utilizaban salgueiro e pino. Sacábanlas, petábase cun mazo máis unha pía, botábase nun pote, cocíase e logo salía esa tinta. E con isto realmente lle daban a todo, as bollas, as redes, as velas, todo o que fora susceptible de que se pudrira. Jairo, así quedarían as velas de teu pai. Así quedan e así son, sí, e así navegan. Vela izada. A embarcación tamén preparada, só queda levala para o mar e montar dar unha volta. Pero ven un día de un paseo, navegar, por o mar, con ela. Polo momento vou vos deixar os dous que vos preparedes para ir ao mar, que sodes máis expertos, e eu deixo vos aquí preparando o que queda da gamela. Parece? Vale, sí, bien, moi bien.